Veciños de Chantada marchan en caravana pola Nacional 540 para protestar polo mal estado da estrada. Chea de fochancas é a principal vía de conexión entre Lugo e Ourense. Hai uns días comezaron a parcheala, pero os veciños exixen a súa reparación integral, non parches. A marcha lenta, a mesma velocidade que lles exixe circular o mal estado da Nacional 540. En pouca velocidade vas aprendendo os baches máis ou menos de memoria e valos esquivando. A veces tens que incluso invadir o carril contrario, que non debes. Pero é que non tens por onde pasar, porque o coche vai pegar abaixo. Entonces é imposible, é imposible. Di meu pai que hai que ir no tractor. Eu que son motociclista é un peligro moi grande para as motocicletas, non hai por onde pasar, con seguridade, o sea, tens que levar unha velocidade moi limitada. Unha caravana de vehículos percorreu a distancia entre Chantada e a Barrela en protesta para exixir o arranxo integral da vía. Era intensitable. O último asfaltado integral foi no ano 96. Estamos celebrando precisamente o 30 aniversario. Hai uns días as máquinas comezaron a traballar para reparar a vía, pero os veciños desconfían. Cada vez que ven que nos manifestamos ou que protestamos, ocurreselles facer uns arranxos míseros, pobres e ridículos que pa pouco sirven. Que dure anos, que non sea pois un parcheo que sirva para calar un pouquiño as protestas. Levan 2 anos de protestas polo estado da Nacional e reivindicando unha autovía da que só hai un treito feito e o resto non se lle espera. Queremos que o fagan nesta de aquí de Lugo Ourense canto antes tamén e a ver se somos capaces de ter no centro de Galicia, no corazón de Galicia, unhas infraestructuras axeitadas ao que merecemos. A Nacional 540 é a principal vía de conexión entre Lugo e Ourense, en a que cada ano se rexistra unha media de 250 accidentes. Isto parece que estamos nunha película de ciencia ficción. Ganas de poder sair, a verdad que son mes e pico xa metidos na casa. Mucha gente non respeta las normas. Tentar o contacto mínimo, ter unha distancia ca xente, usar a mascarilla. Lo peor no poder ver a los niños y tocar a la gente y abrazar y los besos que siempre faltaron.